Que a paz do Señor, a protección de Xoán Bautista, noso patrono, e a intercesión maternal de María, nosa Nai do Carme, sexa con todos vos. E contigo tamén. Pois benvidos todos a celebrar a misa do patrono. No nome desta comunidade parroquial, transmito saúdo da hermosa benvida aos carballeses e aos festeiros que vides a honrar o San Xoán. Pedimos tamén aos irmáns gregos que conceberades a misa do patrono con ledicia de festa e con corazón devoto. Agradezco a presencia do señor alcalde que vai a presentar a invocación ao patrono, da corporación municipal, do capitán da Benemérita, do responsable da Policía Local e, como non, ao presidente e a Comisión de Festas, que de maneira garimosa adornaron o altar e nos prepararon un programa festivo. E un ano máis a Coral de Bergantiños que nos acompaña co seu canto. No nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amén. Lectura do libro de Isaías. Escoitádeme, povos da costa. Facédeme caso, nacións afastadas. O Señor chamoume desde o seo, desde as entrañas da miña nai repetiu o meu nome. Puxo na miña boca como unha espada afiada. Escondeume na sombra da súa man. Converteume en frechas colleita. Gardoume na súa alxaba e díxome: Ti é o meu servo, Israel. De ti virame a sona. Te doy gracias porque me has escogido portentosamente. Te doy gracias porque me has escogido portentosamente. Señor, ti escudriñasme e coñécesme. Ti sabes cando sento e me levanto. Penetras nos meus pensamentos desde lonxe. Escrútasme se camiño e se estou quedo. As miñas sendas sonche todas familiares. Te doy gracias porque me has escogido portentosamente. Lectura del libro de los Feitos de los Apóstoles. Naqueles días dixo Paulo ao Señor: Doulles por rei a David, de quen testimoñou dicindo: Atopei a David, fillo de Iasé, home conforme ao meu corazón, que fará en todo a miña vontade. Da súa descendencia e da que Deus, segundo a promesa, mandou un Salvador para Israel. O Señor sexa convosco. E contigo tamén. Lectura do Santo Evangelio segundo Lucas. Gloria a ti, Señor. Cando se lle cumpriron os meses a Isabel, deu a luz un fillo, e oíron dicir os seus veciños e parentes con canta misericordia o Señor a favorecera
e compartían a súa alegría. Os 8 días foron circuncidar o meniño e queríanlle poñer de nome Zacarías, como seu pai. Pero interveu a nai dicindo: non, chamarase Xoán. Eles replicáronlle: pero se non hai ninguén na túa parentela que se chame así. Entón, por señas, preguntáronlle ao pai do meniño como quería que se chamase. El pediu unha tabuiña na que escribir e puxo: Xoán é o seu nome. Todos ficaron sorprendidos e no intre a él ceibáronselle os labios e a lingua e empezou a falar bendicindo a Deus. Os veciños quedaron todos abrallados e por toda a montaña de Xudea difundiuse a noticia destes feitos. E cantos oíron, gardábanos no corazón e decían: que virá a ser este neno? Porque a man de Deus estaba con el. O meniño medraba e facíase forte de espírito, e viviu no deserto ata o día no que se manifestou a Israel. Palabra do Señor. Gloria a ti, Señor Jesús. Patrono San Xoán Bautista, grazas por conservarnos con vida e con saúde. Sigue protexendo a Carballo, encamíñanos a Xesús, o Divino Salvador. Con esta plegaria reitero o saúdo con distinguido aprecio ás autoridades que nos honrades coa vosa presencia, o señor alcalde, a quen agradezo que un ano máis, e van 22, veña a presentar a invocación a San Xoán en nome de todos os carballeses, e máis que se encargara do tempo, que é o que estes días da festa encomendamos. Os demais membros da Corporación Municipal, o xefe da Policía Local e o capitán teniente do posto principal da Garda Civil. Reitero o saúdo á Comisión de Festas, agradecendo o programa que nos preparastes e o adorno floral da Igrexa. Un saúdo especial aos fregueses e a todos os festeiros invitados que vides a honrar o patrón. Carballo é un bo lugar para vivir e tamén para vir. E non me olvido os irmáns sacerdotes, doulle un abrazo porque concelebran esta misa do patrono. É unha festa especial. Arredor da mesa do altar vivimos a comunión, a fraternidade da parroquia. E despois, arredor da mesa familiar, estreitaremos os vínculos de familia. Este ano eu noto e creo que todos vós a ausencia de don Xesús, a que o pasado domingo dábamos cristiana sepultura. E tamén lembro a Monelo Sacristán, que o día de Domingo de Ramos o Señor o chamou, e a Eliodoro Blanco Muñiz, tesoureiro de Cáritas, que tamén nos deixou este ano. E con eles os casi 130 feligreses que desde o San Xoán do ano pasado despedimos, pero
Confiamos que están participando da festa, sentados no banquete do reino, por algo o Señor compara o seu reino e o que nos ten preparado non a un funeral sin canto, senón a unha festa de San Xoán. Podemos tamén rezar en familia un Padre Nuestro, ou se queredes ir ao Campo Santo para levar un bico, unha flor e rezar ali un Padre Nuestro. Carballo pode presumir de moitas cousas. Fai un momento estaban aquí os reporteiros da TVG e dicía yo, gracias por vir porque sempre vides a dar malas novas. E ainda que Carballo nos din moitas veces aos medios que somos mala xente, somos boa xente, unha parroquia solidaria que pode presumir de ter o mellor pan do mundo, a mellor playa e o patrono máis importante de todo o Santoral. Santiago, con ser Santiago, non pode presumir de ter, tendo o apóstol como patrono, del non dixo Xesús o que dixo do noso San Xoán, que era o máis grande, nacido de muller, como vamos a escoitar no prefacio, ainda co máis pequeno, no reino dos ceos é máis grande que Xoán. Pois hoxe toda a Iglesia celebra o nacemento do Bautista. É a celebración máis antigua dun santo que se celebra xa desde o século IV. Pois celebramos o patrono. Non vou a falar do seu currículum vitae, vamos a escoitar dunha maneira fermosa, resumido no prefacio da misa que logo rezaremos. Pero sí que de San Xoán celebramos hoxe o seu nacemento. Dentro de 6 meses, o nacemento do Señor, o Nadal. E Xesús quere que hoxe recordarnos aquilo que foi Xoán, ser luz, non brillar con luz propia, senón como humilde como el era, di que non é a luz, senón que anuncia a luz. Diríamos que se vía con función nocturna da lúa, non ten luz de seu, é espello do sol, así se vía el espello da gran luz que é Xesús para toda a humanidade. Por eso, estos girasoles con que se nos adorna están nos recordando tamén que sexamos luz e sal. Hoxe vamos a presentar como ofrenda ese cuadro, esa pintura do San Xoán que Santiago Loaces de Lerranz presenta como ofrenda xuntamente cos cuadros que dona a beneficio de Cáritas e cuya exposición está no Centro Social e que nos recorda que gracias Santiago e gracias a todos, como vedes nesa pancarta, nese corazón grande, gracias por ter un corazón tan grande. A caridade é creativa e tamén cos pinceles, ca música, de tantas formas, se pode rezar e se pode amar os demais. Temos varias imaxes do Bautista. A que está no altar maior, esa imaxe pequena que sacaremos na procesión, un cuadro fermoso do pintor valenciano Segor encima do Sagrario, o da carballesa Antoñita Villaverde no Batisterio, na fachada esa silueta, imaxe en aceiro de Xoán bautizando a Xesús no río Xordán e o Espírito Santo en forma de pomba descendendo sobre el, que coas badaladas do reloj nos repite: este é o meu fillo ben querido, escoitádeo e dádeo a conocer. Que podemos facer? Escoitemos, meus irmáns, o Bautista que nos espabila e nos pon no lugar que nos corresponde. Convertídevos, que ninguén nos aparte del. Volvede á vida cristiana. Vivide como irmáns, demostrando que somos, que intentamos ser, unha parroquia acolledora, cas portas abertas a todos os que veñen e aquí están, que practiquemos
a xustiza e a caridade. Acoller, proteger, promover, integrar é o noso lema, é o que o Papa Francisco recorda nesta mensaxe do Día dos Emigrantes. Pois neste Día do Patrono correspondamos cunha vida de autenticidade, facendo honra ao patrono, que sexamos os cristianos, ou senón teremos que cambiar de patrono. A San Xoán Bautista encomendamos a todo Carballo, como logo vai a facer en nome de todos o señor alcalde. Gracias pola vosa presencia e digámoslle, pois todos de corazón, patrono San Xoán Bautista, grazas por conservarnos con vida e con saúde. Sigue protexendo a Carballo, encamíanos a Xesús, o Divino Salvador. Poñémonos de pé, invítovos a facer profesión de fe e a renovar as promesas do noso bautismo neste Día do Patrono. Señor, o Bautista preparou o camiño para que a luz da túa palabra chegase aos homes. Neste día da festa, ofrecemos as velas e pregámosche que a luz da fe nos ilumine sempre. Señor, Carballo é un pobo con moitísimos xóvenes. Con estas flores queremos ofrecerche toda a xuventude da nosa parroquia, para que nunca nos apartemos do teu camiño. Que non pasemos, axúdanos a buscar sempre a verdade e a xusticia como Xoán Bautista, e formarnos con ilusión para traballar por un mundo mellor. Señor, Carballo é terra do bo pan. Estes días de festa vai estar farturento e abondoso nas nosas mesas, pero tamén hai moita xente que non ten traballo e que está pasando mal. Pregámosche, Señor, que nos axudes a ir amañando este mundo con amor e con xustiza, para que haxa pan en todas as mesas e que saibamos compartir o pan e o tempo cos irmáns. Señor, nestes días da festa tamén queremos recordar a cantos sofren no corpo ou na alma, os enfermos, os tristes, os solos, os que están lonxe do seu fogar, e a cantos deixaron a súa terra e chegaron a nosa. Tamén os nosos difuntos, que outros anos pasaban estes días connosco. Ao presentarche este viño, ofrecemos os nosos sufrimentos e os do mundo inteiro. Danos fortaleza e esperanza. Neste día da festa de San Xoán quero presentar como ofrenda ao patrono este cuadro que con toda a devoción pintei e que forma parte da exposición que a beneficio de Cáritas está no Centro Social. Que San Xoán Bautista nos bendiga a todos e siga protexendo a todo Carballo. Señor, xuntamente co pan e o viño ofrendamos, simbolizado nestas chaves e nestes alimentos, a casa de acollida e as atencións que desde Cáritas ofrecemos aos irmáns máis necesitados. Bendice a cantos están sin traballo e sen fogar, os emigrantes que de aquí chegan, e danos a todos un corazón solidario e xeneroso para mellorar este mundo. Finalmente, ofrecémosche este programa das festas, que con esforzo e ilusión preparamos un ano máis esta comisión para honrar a San Xoán. Axúdanos a ter bo tempo e, sobre todo, a pasar estes días con paz e ledicia, e que sirvan para que haxa máis unión e irmandade entre todas as que vivimos nesta vila. Coas raíces nas mans que sementaron, cos sucos fondos das engurras moldeadas no fogar, traémosche un ano máis, Santo Patrón, a cerna do moito traballo feito e do esforzo que aínda resta por facer. Esforzo noso como seres insomnes que baixo mantos de terra persisten en escavar os túneles da memoria coa lembranza sempre agarimosa de quen nos arrolou e dou mimos apreixados no colo materno. Agora que seguimos a ser camiño de novas ilusións, sedimentamos o tempo
para converter o fin da terra nun novo inicio, porque nun intre todo pode acontecer. Patrón San Xoán, a nosa viaxe a Ítaca é a odisea na que contamos ca túa axuda e comprensión. Sabemos tamén que no reto capaz de definilo como o ilusionante Carballo, seguimos a mallar no noso amor por este pobo, para que sigan a brotar novas dalias e roseiras nunha transformación que desexamos non remate nunca. Nas beiras do Anllóns medra o río que quere regar as fontes todas e que busca protexernos e darnos vida como as augas do Xordán. E os ríos, tamén agora, desexan axeitarse para tempos de fartura, que anegan vales e terras e provocan preocupacións. E nós queremos que non se esgoten, pero sigan mansos e procuran a felicidade de quen vive o seu carón. Nestes prados do río da nosa aldea, húmidos e pesados, pisados demasiadas veces, faise nestes tempos un río novo, para novas e esperanzadoras lembranzas do que foi e do que vai ser. Todos camiñamos na mesma terra e respiramos o mesmo ar. Todos compartimos o mesmo desexo de vivir con dignidade a pé de quen queremos. E por iso pedimos máis unha vez nesta humilde ofrenda que acollas a toda a nosa xente e a quen ven de fora e comprendas que todos precisamos a túa cuncha protectora. Acollo un a un, ti que eres o Bautista, os nosos traballadores e empregados, as xentes do comercio e máis da industria, e de todos os oficios e todos os saberes, en todos os lugares e todas as estradas, porque somos xente comprometida e traballadora, alegre e solidaria, que construye e se indigna cas injusticias e cas guerras cruentas contra nenos e nenas para que sempre nos sintamos orgullosos desta terra xenerosa. Grazas polo que levamos feito e perdóanos cando non deamos atinado nas decisións, porque día a día queremos construir en paz e con xusticia un futuro de dignidade, o que pedimos e agradecemos outro ano máis. Ti el Señor, verdaderamente santo e fonte de toda santidade. Mándote o Espírito, que por él santifique estes dons, para que se nos convertan no corpo e no sangue do noso Señor Jesucristo. Pois él, por se entregar voluntariamente a paixón, colleu o pan e deu gracias, partiuno e deullelo aos seus discípulos mentres dicía: tomade e comede todos dele, pois este é o meu corpo que se vai entregar por vos. De igual xeito, ao final da cea tomou o cáliz, deu gracias e pasoulle aos seus discípulos mentres dicía: tomade e bebede todos dele, pois este é o cáliz do meu sangue, o sangue da alianza nova e eterna, que se vai verter por vos e por todos os homens para o perdón dos pecados. Faced isto en memoria de mí. Santificados, reina de tu reino, que hagas ser tu
Ai, eu tamén. Eu moito padero. Pero non a caniebo. No, después les cambio, pero... Hay